Como xa ven sendo habitual nos últimos anos, coa chegada do Nadal volta a campaña Encesta un xoguete por €1, un sorriso, organizada por Juguetos, Club Ourense Baloncesto e Orixe Publicidade, en a que máis dun cento de establecementos ourensáns poñen a venda os xa tradicionais lápis solidarios, cos que buscan nestas sinaladas datas recaudar diñeiro que será adicado íntegramente á compra de xoguetes para os nenos ourensáns que menos teñen, e que os propios xogadores do COP se encargarán de repartir polas casas de acollida da provincia en Reis. Logo de 5 exitosas edicións, este ano prevén vender máis de 5.000 unidades e para logralo confían na gran solidariedade que ata agora teñen demostrado os ourensáns. Por só €1, todos os que o desexen poden comprar un destes orixinais lápis, dos que hai máis de 20 modelos distintos. Algún dos lugares onde poden adquirilos son as tendas Juguetos, as oficinas de Club Ourense Baloncesto, as instalacións de Orixe Publicidade e Onda Cero Ourense e diversos establecementos comerciais máis que se sumaron a esta solidaria iniciativa. Colecciónenos, regálenos ou simplemente mérquenos para colaborar, porque cada lápis que se venda transfórmase no sorriso dun neno que recibe un xoguete en Nadal, a que merece a pena. Te mereces esta radio. Onda Cero, tu radio. Gracias por elegirme.